Hace mucho, mucho tiempo... En galego. Hai moito, moito tempo... A finais do século pasado. Nunha vila de Galicia chamada Estrada, había unha banda de xoves ansiosos por demostrar a súa valía sobre os escenarios. Chamábanse Os Tirinautas. Dirixío Robin Lu e tiveron grandes éxitos. O Enfermo Imaginario, Ensalada de mosquito. Buah, eran uns cracks. profesionais. Así naceu a Contrabutaca. Así empeza Esta historia. O primeiro que precisa unha compañía de teatro é unha obra para representar. Eu penso que cara ao Nadal do ano 2006, onde vin claro que era o que quería facer. Apostei por un espectáculo, Robin Hood, que dentro do repertorio do Teatro Universal é un título moi atractivo en taquilla, e apostei un pouco por darlle ese envoltorio, é dicir, facer un teatro comercial de calidade dirixido sobre todo a público familiar. Por iso lle puxemos a Contrabutaca ese nome, a Contrabutaca, que era un pouco ir en dirección contraria ao que estaban facendo as compañías de teatro galegas. Robin Hood, que guai. O arquero de Shelby. Lady Marian. O rei Xoán. Como elixiría Lu estes personaxes? O único que tiven claro como director dese espectáculo era quen debía facer o papel protagonista. Eu apostei dende un primeiro momento por Núria Sanz, despois de vela nun espectáculo que se titulaba Merenda de Alicias, que era unha adaptación preciosa de Alicia no País das Maravillas. Cando vim facer aquele espectáculo tiven claro que Núria Sanz debía facer de Robin Hood, e moita xente se sorprendía, incluso se sonría cando dicía, pero como vai facer unha rapaza de Robin Hood? Eu tiveno claro do primeiro momento, de feito foi a única premisa que tiven clara. Vin perfectamente claro que Núria Sanz tiña que ser o protagonista. Rodeámola de moi bons actores. Lady Marian estaba claro que debía ser Ana Puente, un pouco pola súa habilidade como cantante. Fran Ameixeiras, eu sempre chamo a Fran o meu chico Almodóvar, vamos. Para min Fran é unha aportación que o teatro galego necesitaba, porque hai moi poucas persoas ca súa vis cómica en Galicia, e decidín que fixese o papel de Trasno, que foi o único que variamos do espectáculo original a todo isto. De primeiras era un fraile, e nos reconvertémoslo nun Trasno que nos daba moito máis xogo dramático. E despois escollemos a Patricia Vázquez para o papel de Rei Xoán, o seu aspecto físico, o carácter da súa voz, ibanlle perfectos o personaxe, e despois escollemos para o papel de Little John e para o papel de xerifa Rocío González, que é un todoterreno, é unha rapaza que pode perfectamente asumir distintas liñas interpretativas dentro do mesmo espectáculo. Penso que o elenco funcionou ás mil maravillas, e, dende logo, creo tamén que é un dos grandes soportes deste espectáculo, é dicir, o nivel interpretativo que ten. Sempre fomos un grupo de 5 personas que, traballamos máis actores, porque aquí, con 67 funcións, sustituíu ao personaxe do Príncipe Xoán, que o primeiro facía o Patricia Vázquez, despois Xan Casas, Uxía Gago tamén o fixo, o meu personaxe tamén o fixo Anabel Gago, Fran, como se apelida? Fran Campos, que tamén sustituíu o último Príncipe Xoán. Entón, sempre nos levamos moi ben e realmente... Eu de maior quero ser actor. Pero en todos os espectáculos teatrais hai outro elemento fundamental, a escenografía. A escenografía é cousa do técnico. Xosé é, sen dúbida, un máis da banda. Trata de, vamos a ver, como che diría, isto é un para darlle profundidade ao espectáculo, vai iluminado. A ver, onde andas? Ale.
Mételle pesas, anda, mételle pesas, trinco e mételle pesas. Que va a haber alguna filmación aquí? No, esto simplemente es para iluminar. De fondo. Lleva foco por atrás y para crear dos ambientaciones, una nocturna y una diurna. Con eso ganamos darle profundidade ao espectáculo, non ve a escenografía plasmada sobre un fondo negro. Normalmente cando arrancas non hai unha relación entre actor técnico como se fora un compañerismo. Ao principio, bueno, cada un anda o que ten que andar, pero bueno, despois de 67 bolos feitos, pois a relación agora chega un momento que, como que somos unha familia, tanto pola parte de actores como pola parte técnica. A ver, no, vamos a ver, eles entenden a nosa parte técnica e nós, lógicamente, entendemos la deles. Procura sempre darlle ao actor a máxima comodidade encima do escenario, que hai sitios que é inviable, entendes? Pero ti sempre procuras que o actor estea o máis cómodo posible dentro das posibilidades técnicas que, lógicamente, o espectáculo requiere. Bueno, con Loeiro xa nada, parecemos pai e fillo, pois discutimos moitísimo, temos as nosas... Pero, bueno, discutes polo roce do día a día, porque, bueno, moitas veces eles queren fazer unha cousa que ti estás vendo que non é así, pero, bueno, eles moitas veces posen moi cabezón, pero, bueno, ao fin e ao cabo, son parte da montaxe, parte do espectáculo que levamos, e o día a día, pois, o roce fai que se discuta, moitas veces hai moita tensión, en que vas a contrarreloj, entre que a plaza non se axuda nada, e, bueno, pero ao final, bueno, cando acabas e ves que o espectáculo saleu ben, pois pasou dunha discusión a nada. Há unha cousa que sempre ven comigo, que aunque haxa, normalmente todos os teatros teñen, pero hai unha cousa que eu sempre me levo comigo, que é a mesa de luces e a mesa de sonido. Isto sempre viaxo comigo. Haxa no teatro onde vaya, non haxa. Entón, que gano? Ao mellor gano tranquilamente 2 horas de traballo, porque date cuenta que isto é un espectáculo corto que leva a grabación non é moi grande, o sea, eu levo 49, creo, se non me suele equivocar, sí, 49 cortes de luz, o sea, non é moito, pero bueno, nos 49 cortes de luz, ao mellor en cada corte, pois mira, neste, por exemplo, vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, van 12 focos, e cada foco ca súa intensidade. Se vou á mesa do teatro resulta que non me leva a miña mesa, eso teño que facelo eu manualmente e gravar outra vez o espectáculo de novo, cousa que ao levar a miña mesa son moito traballo que me quito de encima e que me estou adiantando. Difícil era ao comienzo, claro, pois estaba todo verde e costoulle moito traballo arrancar, pero bueno, ahora é pan comido xa. Sabedes unha cousa? Que, Para complicalo todo un pouco máis, Robin Lu decidiu facer un musical. Para iso, necesítase un bo estudio de grabación. Sí, en a Estrada temos un dos mellores de Galicia, e disco. En tu corazón, donde los malos momentos siempre amanece un sol. Ves, ese es el estribillo, Pedro. Ese estribillo fue el que busqué. Fue lo primero que compuse, lo primero, ese estribillo. Había que encontrar el estribillo, a partir de ahí nació todo. Y la canción de Fran, me imaginé al personaje, la forma de caminar del personaje por el bosque, ¿sabes? Y busqué el ritmo, y de ahí nació. Fue una idea rítmica la que creé. Busco un héroe que saiba loitar, vencer e gañar. Con la pauta esa. Busco un héroe que tumbe Sansóns, que renda Goliats. Eu son gordo e un pouco medón. Non podes reinventalo todo ou inventalo todo ti. Entón, o ter a pauta de cal era o proceso de producción de un musical era importante. En un estudio en Galicia non é fácil, ou non é habitual, polo menos, encontrar este tipo de traballos e, ademais, facer varias veces un proceso de producción de un musical con xente que xa ten experiencia. En este caso, pois, Luis Álvarez, que no seu momento empezou a confiar en mí para facer pois cortes musicais para as súas obras e
E logo el foi crecendo e, bueno, sempre decía el, estamos crecendo os dous xuntos, non? E fomos facendo obras con actrices xa importantes, con Miriam Díaz Aroca se fixo unha obra que estuvo en teatro e logo estuvo en gira en directo por toda España, que era a Cenicienta, se fixo 101 Dálmatas, fixo a obra do Zorro tamén, que foi xa un pouco de máis postín, non? E, bueno, toda esta experiencia acumulada valeu para tamén cando chegase ao estudio unha persoa como Lu, que xa nos coñecíamos de traballos musicais, pero non neste terreno do teatro, pois funcionou bastante ben. A implicación que tiñan as cancións dentro do espectáculo. Por exemplo, a que canta Ana é unha metáfora, baixo o meu punto de vista, preciosa, aparte que eu recordo que o primeiro que compuxen para o espectáculo foi fácil de entender. Foi o estribillo de, bueno, ese estribillo onde se di que malia que chova ou que callan, bueno, que teñamos problemas, non? Pois sempre acabará saindo unha raiola de sol, non? Ben, ese realmente é a idea sobre a idea que andamiou musicalmente o espectáculo. Eu buscaba ese estribillo. No momento que conseguimos o estribillo, dixen a Fernando, trata de facer unha versión máis ambiental para o inicio. Fernando soube interpretar perfectamente a idea, e entón acabamos a Ana como se fora unha fada encendendo, empezaba cunha treboada o espectáculo, e se trataba de que Ana preparase un pouco a chegada de Robin Hood, dicindo, bueno, hai problemas, pero de repente esa fada vai encendendo o bosque e atraendo raiolas de sol, non? A canción de Lady Marian e de Robin, por exemplo, serve para contar unha parte da historia que decidimos que non aparecese. Por qué? Pois porque funcionan moi mal as parellas chica-chica. Quero dicir que eu sabía que escénicamente os rapaces non son capaces de concibir a relación, claro. Pois o feito de que Lady Marian e Robin sexan dúas mulleres, non? Dúas actrices. Bueno, eu creo que aí foi unha aposta forte, porque eu en principio cando Lu me explicou que Robin iba a ser unha figura femenina, bueno, unha figura masculina pero interpretada por unha actriz, entón, como a todo o mundo en aquel momento, pues creo que me chocou, non? E tal, e logo terminas entendendo que non é unha cuestión do teatro, e o teatro é imaginación, e que podría facilmente ter calquera neno ou calquera persoa que vexa agora a imaginación para ver un Robin Hood en esa estea, con unhas pernas moito máis dereitas que a de calquera Robin Hood masculino, pero bueno, con todo o énfasis masculino que lle puxo a actriz, e que foi funcionando perfectamente. O que se conseguiu precisamente é un punto intermedio entre o supercantante, que non sería o adecuado neste caso, porque estaría como demasiado perfecto para ser unha historia contada, parecía máis disco que obra que musical, e bueno, alcanzar un nivel mínimo que, bueno, superinterpretable. A todo isto, unha das pautas que traballaron os personaxes a hora de gravar era que non deixase cantando ese personaxe, non? E ese factor penso que foi definitivo, non? Tedes que cantar, pero ao mesmo tempo hai que cantar dentro do personaxe, non? E bueno, cando gravamos o disco, porque a todo isto, bueno, se fixeron 1000 copias do disco do espectáculo, e cando gravaron o disco lles costou un poquinho máis asumir que quen estaba gravando era o personaxe. Logo recordo unha cosa das que fixemos que me resultou moi grata, porque nunca había feito así, que foi un corte, digamos, sonoro musical que metemos na loita encima da mámoa. Sí, quedou moi chula. Entón, bueno, unha estrategia que se nos ocurreu foi gravar as actrices na pelexa con un tempo que elas decidiron, unha pelexa para logo poñer os sons
de unha maneira que elas pudesen aprendelos e soltar os golpes de... É dicir, primeiro fixemos a coreografía e despois Eu gravei esa coreografía e fixemos o vídeo fixemos en un vídeo e fixen o audio en ese tal. Eso foi unha cosa que funcionou bastante ben. O máis difícil non é facer o arranxo, senón entender cal é a idea do que hai que facer. E ese aspecto con algúns produtores non é tan fácil porque o produtor de alguma maneira ou eu non chegamos a ter ese nivel de entendemento e con Lu eso funciona a perfección, funciona moi ben. Unha gran historia, un elenco estupendo e un musical con cancións chulísimas. Estaban destinadas a triunfar. A estrea foi na Estrada, a nosa casa, o 11 de outubro de 2007, e pronto se correu a voz. Hai un novo heroe na cidade. Está moi ben, un produto sorpresa. A ver, creo que é o principio dunha gran aventura empresarial na Estrada e cultural, claro. Para min é un placer moi grande asistir tanto ao nacemento como ao fin desta criatura. É a terceira vez que vexo esta obra e pareceme fantástica. Un produto moi traballado. Foi impactante. Todos é que fan uns personaxes maravillosos e para nenos que é unha obra preciosa. Fixeron 67 representacións. Son un montón. Algunhas moi boas, outras non tanto. Por cal empezamos? A boa. A mala. Non, a boa. Eu sempre teño que quedar cunha función que o que foi a que fixemos no Caixa Nova en Vigo. Foi unha función, primeiro, porque unha das ilusións que eu tiña era de estar nese espazo teatral, que me parece un dos máis emblemáticos de Galicia. Como mellor recordo o Caixa Nova de Vigo, tanto na montaxe como despois a hora da representación. Foi unha representación moi boa. Encontrarte co público, co patio de butacas con 1000 personas, é moi gratificante. E en segundo lugar, porque vender todo cunha semana de antelación, 920 plazas en Vigo, me parece algo máis que un soño cumprido. Realmente sí, foi un final de espectáculo increíble, desas que acaba ao día seguinte ainda estás así flotando un pouco, non? Este foi o quinto espectáculo do ano 2008 no Caixa Nova de Vigo, máis enxalzado polos espectadores. Bueno, pois un ten que pensar que o que está facendo non é froito do azar, senón froito do acerto. Do elenco, do equipo técnico, do director e un pouco de toda a xente que traballamos tamén detrás do circlorama ou detrás do telón. Habería algunha representación mala? En Marbella, en Castelán, a un sitio que era como a feira de abril, con 4000 personas debaixo dunha carpa. Entón estaba todo o mundo cantando, bailando, tomando cousas. Era debaixo dunha carpa, no verán, a montaxe non era o que eu esperaba, a empresa que nos tiña que prestar a asistencia técnica non aparecía por ningún lado. Pero nos encima do escenario nin tan siquera oíamos o que tiñamos ao lado. Nadie nos escoitaba. E ninguén nos facía caso. Todo foi costa abaixo, todo foi un camiño... Foi horrible. Porque as ganas que tiñamos era de tirar os micros, sacar as cousas e marchar. E non se darían conta, supoño. Eu sempre defino isto dunha maneira moi vasta. É como se eres virxen e che viola King Kong. Marbella foi moi mala. De todos os xeitos, o momento culminante, a meta soñada por calquera artista foi... Madrid! O Teatro Calderón. Era unha sensación como de conquistar as Américas. Era unha sensación de... Eu sentíame un pouco como os Beatles cando chegaron a América, non? É dicir, era como un gran desembarco. É dicir, realmente a ollos dos madrileños quizás non fósemos moita cousa. Había a sensación como de que nós éramos o teatro de que veña de provincias, non? E un pouco... Pois nos deixaban os últimos focos, o resto de focos que tiñan, teñamos un escenario moi reducido porque estaban naquela época estaban representando o musical de Ana Frank, entón teñan unha escenografía que pesaba non sei cantas toneladas e non podían sacala e poñela e entón pois foi tiñamos non sei, de fondo non tiñamos apenas nada para actuar e era moi... Sí, incluso nos vestiarios, a veces tiñamos os cheos de cousas, de outras funcións, de outras cousas. Os vestiarios, tiñamos un camerino que era o cuarto dos trastos
Entón, nos estábamos ali. Pero bueno, foi divertido. Pero bueno, a Sí. experiencia foi Sí. moi boa, sí. Ninguén imaginaba que íbamos ir a Madrid con esta obra, ao principio, vamos, ou polo menos non. A verdade é que o do Häagen Dazs Calderón foi algo inesquecible, histórico. Unha compañía da nosa vila triunfando en Madrid. Mi madrina. Que exitazo! E tampouco é que o pasasen mal. Neste caso, a morriña levábase mellor gozando coa movida e disfrutando. Ai, mi má! Hoy vamos a celebrar esta victoria, este triunfo colosal. Hoy esta gran nación coronará a su rey. Era como unha pica en Flandes, era como a chegada á lúa, non? E foi algo que vivimos con extraordinaria intensidade. Ir a Madrid e facer xira por outras cidades supuxo un traballo engadido. O noso Robin falaba galego. E a traducción ao castelán tivo algúns inconvenientes. Agora mesmo ben, non hai ningún problema, xa está completamente integrado, tanto en galego como en castellano. Nas primeiras funcións de castelán foi un pouco máis difícil e, bueno, solíamos meter bastantes gambas. Un momento en que xa non sabes como son os tempos, como é o texto. Chega un momento que salto automático e faz unha mistura entre o galego e o castelán. Falamos en berciano. Unha bruxa buena. Ai, coño, que estamos en gallego. Unha bruxa. E adivinha vostede o futuro? Sí, home, era gracioso ao principio cando o facíamos en castelán, pois como non salía o acento en galego aínda. Despois, bueno, nas cancións tamén cambia un pouco o texto das cancións, tens que poñer o chip de, sobre todo, a cantar en directo. No galego castelán, pois que tens que pensar un pouquiño, pero bueno, en algún momento, pois incluso hubo unha viña por aí metida, pero bueno, pero ben. Sobre todo eu recordo no Calderón os primeiros días, as primeiras funcións do cambio castelán ao galego, que sempre hai anécdotas para contar. Pois sí, dende que alguén queda prendido nunha, como era? Nunha silveira, en unha silva. Nunha silva. Enganché unha silva. Sí. Ata como foi un verbo que se inventou, o fungir. O fungir? Do porco bravo. Do porco bravo. Eu recordo que na primeira función, por exemplo, hai unha frase que digo en galego o fungir do porco bravo e a miña traducción ao castelán foi el fungir del jabalí, en vez de decir el gruñido del jabalí, cousa que me repetiron o resto dos actores e actrices durante as 60 e pico funcións restantes, como burla, non? El fungir del jabalí. Cousas desas pasaron unhas cuantas. Coas cancións pasaba o mesmo. O que en galego soa redondo, en castelán non rimaba, e houbo que facer algúns arranxos. Eu son gordo e un pouco medón, uso as flechas pra rañar o lombo. Se non dou coas mans, se non dou coas mans. Yo soy gordo y un poco cagón, siempre mancho todo el pantalón. Si hay que pelear, si hay que pelear. Era en gallego, ¿no? Ah, vale, mejor. Vale, no importa. Empezamos. Esto de Robin Hood, el malo por excelencia. Estás hablando en castellano. Es que a veces pasa porque cuando yo pregunto en castellano... Vale. Bueno, pois nada, que son xan casas, o meu papel é o do príncipe Xoán. Queres que hablemos así ou hacia la mesa? No, en galego. Eu sinto-me estradense e penso que hai moito da estrada no espectáculo, sobre todo moito de Galicia, Penso que ese celtismo que buscábamos, esa cultura castrexa, esa cultura da pedra, está aí, e canto máis nos acercamos a latitudes contrarias a nosa, canto máis lonxe foi o Robin Hood, mellor foi entendido. En Andalucía ou no Levante español, por exemplo, penso que o espectador se sentía fortemente atraído por un envoltorio celta, galego, profundamente galego,
que lle chamaba a atención, non? É dicir, que canto máis entraba en xogo o contraste, non? Pois máis gustaba o Robin Hood. Hoxe é a derradeira función. Por que? Todo ten un principio e todo ten un final. Aquí temos uns circuitos de distribución bastante restringidos. Quero dicir que de 50, 60 posibles espazos nos que distribuir, nos fomos a máis da metade. Pensade que desos 60, moitos non programan infantil, polo cal é imposible que vayan ao espectáculo. E moitos dos que programan infantil non poden pagar un espectáculo de case 4.000 euros de caché. Tantas funcións como fixemos non se fan así porque sí, pero sí, penso que hai que dar lugar a proxectos novos. Si o Robin Hood tivera feito todas as funcións polas que se interesaron os programadores, estaríamos falando de 20-30 funcións a maiores. Estaríamos falando dun espectáculo que estaría preto das 100 funcións. Iso aquí é un auténtico milagre. Ás 6 aproximadamente chegan Robin e a súa banda. Saúdos, bicos, risos... Levan tantas funcións e lugares xuntos que son unha familia. Seremos dos para tres, unidos en la misión, sacar a los tiranos. E hoxe é un día moi especial, 26 de decembro do 2009, a derradeira función. De seguido, como os deportistas, empezan os esquecementos. Neste caso, coa súa principal ferramenta de traballo, a voz. Soy mejor, yo mismísimo eterno, por Dios que vos se me Tío, Nuria. ¡Trasno! ¿Qué? ¡Trasno! Vale, Nuria. Me falta vacío. ¿Vacío? Cobrar, cobrar, cobrar. E pois é o príncipe Joan. Que casualidade, pero se está aquí o trasno. ¡Guarda! ¡É cacarón! Lu, por que non nos ensinas todo isto? Vamos a avisar os autores, todo vide comigo. Dixo ali os camerinos, vamos a entrar con un poquinho de cuidadiño para non atopalos nunha situación un pouco embarazosa. Porque nestes últimos momentos levaos daquela maneira. Os nervios empezan a aparecer e polo xeral, se non temos todo ben atado de antes, acostuman a xogar algunha mala pasada. Vide por aquí, o escenario. Os actores están facendo os exercicios todos de relaxación e de concentración previos ao comezo do espectáculo. É un pouco que precisan para poder entrar no personaxe. Supoño que xa vistes este un pouco o territorio comanche, este territorio de Robin Hood, e nos vamos por aquí detrás a ver se sorprendemos algún actor. Cuidado por aquí, é importante que estas telas non se movan antes de empezar o espectáculo, porque son o aforo que teñen os actores, ás veces móvense e despois deixanos descubertos de cara a público. Vamos a pode comenzar alguén tamén. Isto é importante que os actores teñan na escuridade o menor número de obstáculos. Podemos acercarnos por aquí? Vale. Aquí xa podes comer. Ben, todo vai ben. Quizás un pouco nerviosos? Casi 20 dedicándome pois ao teatro e aínda non conseguín facer unha soa función sin ter nervios, xusto ao principio. Creo que todas, sempre, aínda que sea pan comido. Sempre tes ese rolliños, esas ganas de ir ao váter xusto antes de empezar a decir, Dios, teño que ir ao váter. Pois sempre. Vale, público en sala. Xa van
falta pouco. Imos contar algunha anécdota. A terceira, despois da estrea aquí na Estrada, que foi tamén a primeira función e a única que salín sin a bolsa, sin unha bolsa que levo no bolsillo esquerdo a escena, e que Rocío me saca coa espada e a partir de aí desenvolvese a escena, non? Pois aí sin a bolsa. Seguín sin a bolsa, e non só seguín sin a bolsa, senón que nos empezamos a mirar Rocío máis eu, non sabíamos como seguir, salimos pa diante como puidemos, pero estaba tan nervioso que pisei unha das follas, levantei os pés para arriba e caí un golpe toda a espalda no chan, e foi unha función bastante desastrosa. Bueno, isto non nos podemos perder. Se hai unha persoa a que este espectáculo lle cambiar a vida é este señor. Así que o contes anécdota. Mira, aparte de unha contar moi bonita, mira, Lu, pa min, é o meu papaito del cielo. E a mí morreu miña nai hai 2 anos. E xusto morreu a miña nai e aos 3 meses apetecíame salir daqui, cambiar un pouquiño de aires e desconectar. E quería ir a Madrid a velo coa obra co Robin Hood, como comentei antes. Entonces, fun a Madrid a ver a obra, o Robin Hood, por estar con ela, máis os outros actores que me levo con todos de maravilla, e gracias a ir ver esa obra, conocín o amor da miña vida e hoxe son a persona máis feliz do mundo. E eu corroboro. Sí, señor, sí, señor. Unha persona que estaba en Madrid, que me enamorei e que cando nos preguntan cal é a anécdota máis bonita do espectáculo, penso que a anécdota non é nosa, ele é o depositario da anécdota máis bonita do espectáculo. Sí, señor, sí, señor. Corre, corre, empeza o espectáculo. A importancia do Robin Hood na escena estradense verase cando eu sexa maior. Que sería Tepos? Posiblemente, xunto con algunha das obras de Don Manuel Varela Buxán, sexa a obra máis representada. 32 veces en Galiza, 35 máis alá das nosas fronteiras. Os nosos amigos foron a primeira compañía galega en facer tempada nun escenario da categoría e prestixio do Häagen-Dazs Calderón de Madrid. E tamén en Alicante, Caravaca en Murcia, Castillo de Cuéllar, o Cervantes de Málaga, Elche, Níjar, Adra. E toda Galicia. Aqueles tirinautas tan queridos poden estar orgullosos da súa travesía. A viaxe continúa. Siempre hay un rayo de luz tras la tempestad. Siempre hay otro cielo azul tras el temporal. Un hogar al que volver, por el que luchar, por el que seguir soñando. Siempre hay una razón para ser